Disculpe, ¿podrías poner la pantalla completa? Porque no está funcionando. Ahí está. Podes apagar estas de aquí ou van todas? Van de dos. Sí, Bueno, como quieran. Vamos a oír Ahí, listo. Sale muy oscuro, muy oscuro. Sí. Esa pantalla solo. así vale, Cintia. Bueno, A ver, queda oscuro. O que prefirades, que quede ben no vídeo ou que hai que elegir. hai que escoller Esto está... ou vídeo ou que... Bueno, así, Mira, pero... Sí, vese ben a pantalla, eso sí. Bueno, pues moi ben. Vale, pois xa está. Bueno, pues imos comezar despois destes 5 minutos de cortesía. Nada, saudarvos, boa tarde. Neste día o Ateneo ten a honra de contar con Teresa Taboas para reflexionar sobre o tema cidades inclusivas. Teresa é unha figura de relevancia internacional, é unha cidadá comprometida co país, co noso país, con Galicia e tamén co mundo. Grazas, Teresa, por aceptar este convite e dedicarnos ese tempo que sei que é escaso entre as túas ocupacións e responsabilidades. E grazas tamén a EMAO, que sempre nos acolle neste espazo tan agradable. Como sabedes, neste trimestre fixemos tamén un par de actos que desenvolveron temática coincidente. Un deles foi a reflexión sobre o impacto negativo, tan negativo que tería a implantación dunha pasteira como Altri no corazón de Galicia, ao comprometer o territorio, os recursos hídricos e tamén a vida das persoas que había vivido. Na semana pasada tivemos tamén a oportunidade de ver un documental que se titulaba Onde imos vivir, en onde se reflexionaba sobre os problemas de acceso a vivenda e exclusión social por este tema. E por certo que en ambos asuntos o protagonismo das mulleres foi e está sendo bastante importante. Permitide nada máis consumir 5 minutiños para presentar a charla e a nosa convidada. Eu creo que unha sociedade que permite que a ordenación do territorio e o deseño das cidades e das vivendas estean en mans de xeito directo ou indirecto empresas privadas, sexan fondos de investimento, constructoras, enerxéticas, pasteiras ou bancos, hipoteca non só o diñeiro particular, o de cada quen, senón o futuro de toda a comunidade. Pois o deseño e a ordenación do territorio do espazo urbano é algo fundamental para calquera sociedade e non pode estar ao servicio e beneficio duns poucos. Nese contexto, a nosa convidada afirma que a arquitectura é importantísima para as persoas, porque é a responsable de crear un escenario no que desenvolveremos a nosa vida. Dende o encadre máis íntimo, o interior das nosas casas, até o máis social, os parques, prazas, vías ou contedores para diversos usos, e vai condicionar a nosa existencia. Teresa Taboas é unha firme defensora da vivenda como ben de uso e non como un ben para especular ou de perversión urbanística. Reiteradamente ten afirmado que é un dereito que non debería supor máis do 30% dos ingresos da xente. Ademais, atesoura a tenacidade de quen cree firmemente que outro mundo é posible, ainda que sexa unha frase xa un certo desgaste, verdad? Por iso, albisca que hoxe na arquitectura abrise paso unha potente corrente de toma de conciencia e de colaboración entre profesionais para achegar solucións aos graves problemas que se presentan nun planeta castigado por un capitalismo depredador. Dentro desta corrente formúlanse propostas respetuosas co medio e incluso con custe asumible por parte de países ou comunidades empobrecidas. Un novo modelo que xa tardamos en difundir porque, segundo ela mesma di, xa temos demasiadas cidades insostibles que viven de costas ao territorio que a rodea e do que dependen para obter a enerxía, agua ou alimento ou para xestionar o lixo que producen. É preciso abandonarse a este modelo de cidades absurdas, todo cemento e asfalto, que son espazos hostís que enferman a quen as habita. Teresa Taboas é unha desas pioneiras ou primeiras mulleres en abrir portas nos postos de responsabilidade de xestión en espazos reservados só a homes. Foi a primeira conselleira de Vivenda Solo, o bipartito, no 2005,
dende onde impulsou políticas de vivenda protexida e normas constructivas rompedoras, as denominadas normas do hábitat de Gallego. Un xeito de facer vivenda respetuoso que loitaba contra a especulación e que molestou os poderes establecidos nese ámbito. Aquela achegou solucións innovadoras e inclusivas nas vivendas, por exemplo, pensando nas persoas con dificultades de mobilidade e tamén das que coidan delas, ampliando o tamaño dos baños, das portas, dos corredores, das cociñas e das salas de estar, entre outras moitas cousas, e deixando claro o dereito a recibir o sol polas xanelas, concretamente unha hora de sol directo no mes de decembro. Antes diso, foi a primeira presidenta decana do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e a segunda en ser conselleira do Consello Superior de Colexios de Arquitectos de España, dende que se creara algo polo 1931. Baixa para ano e medio que volveu fender outro teito, ao se converter na primeira arquitecto española vicepresidenta da Unión Internacional de Arquitectos e dende esa posición reivindica que a actividade desta organización é outra forma de facer política. Esta institución é a cúpula planetaria onde se comunican os consellos de arquitectos dos diferentes países, un organismo estreitamente relacionado coa UNESCO. Naceu tras a Segunda Guerra Mundial co obxectivo de contribuir a reconstruir o mundo, pero na actualidade ten unha misión aínda máis complicada: cambiar a maneira de construir para non seguir destruindo o planeta e asumir os desafíos do quecemento global. Teresa Taboas foi proposta como candidata por parte do Consello Superior de Colexios de Arquitectos de España e foi elixida en xullo de 2023 por unanimidade como vicepresidenta primeira durante o congreso que tivo lugar en Copenhague. A primeira vez que un representante de España, muller ou home, ocupa ese cargo. E tamén a primeira vez que unha muller, a suíza Regina Gontier, chega á presidencia deste organismo. Unha das tarefas que desenvolve a nosa convidada é a de organizar co Consello Español, que tamén preside unha muller, Marta Valdosera, o próximo Congreso Mundial de Arquitectura que se vai celebrar no 2026 en Barcelona. O título da charla que preparou para nós é Cidades Inclusivas. Pero por que hoxe empregamos este concepto? O enfoque inclusivo significa incorporar a quen estaba excluído, como consecuencia dun modelo social baseado na desigualdade. Incluir é a clave para garantir que toda a cidadanía teña acceso a oportunidades e servizos esenciais, como a vivenda asequible, transporte público, educación, atención médica e espazos públicos de calidade. Implica recuperar espazos públicos, facilitar a mobilidade colectiva en urbes onde as persoas teñan os servizos básicos ao alcance dunha breve camiñada. Espazos seguros, accesibles para todas as persoas, con independencia das súas capacidades, e tamén agradables e fermosas. Se temos como guía o benestar das persoas máis vulnerables, crianzas, persoas con dificultades de mobilidade, anciáns, e a quen coida delas, poderemos garantir que o conxunto da sociedade estará ben. Ademais, incluir implica cambiar a forma de planificar, desenvolver, gobernar e administrar, actuando sobre o deseño, sobre a legislación e sobre as políticas económicas. Implica tamén a creación de comunidade, a participación e o fundamento das ferramentas democráticas. Neste enfoque inclusivo cobra importancia a perspectiva de xénero, que se ocupa de analizar e comprobar o impacto con frecuencia negativo que a arquitectura e o deseño dos espacios e territorios tivo para as mulleres, un impacto en forma de segregación, exclusión ou inseguridade. Isto foi así por razóns históricas e sistémicas. Daquela, os espazos que habitamos adoitan ser a expresión dos valores e do poder masculino, tanto no plano material como no simbólico. Pero estamos no tempo de cambiar todo isto, non só creando espazos seguros, senón abertos e integradores, que permitan modos de relación social horizontais, tanto de portas para dentro como de portas para fora. Xa para rematar a presentación, quero comentarvos que na Asamblea de Copenhague Teresa Taboas defendeu que os profesionais de arquitectura deben contribuir á resiliencia dos territorios fronte aos desastres. Acabamos de ver o que pasou para ano. En esa mesma ocasión, xunto con outras compañeiras, defendeu a necesidade de rachar coa narrativa que únicamente fala das cidades. Hai que falar do territorio, rural e urbano, como un todo. O futuro está en redimensionar o tamaño das cidades. As cidades máis pequenas son mellores para vivir.
porque está nunha escala na que podes manter a transición e o contacto coa natureza e entre os seres humanos. Ao final desa asamblea, que tiña como lema non deixar ninguén atrás, a organización condensou as conclusións en 10 principios de edificación, aos que probablemente se referirá. Para ela, son os 10 mandamentos da arquitectura do futuro. O primeiro deles, non hai beleza na exclusión. E sen máis, doulle paso a nosa convidada. Gracias. Gracias, Amada, gracias a todas e a todos. Bueno, que fermosa introducción, non? Despois de escoitar eso, estaba pensando a ver como fago esta presentación, porque finalmente condensaches moi ben, porque realmente todo un traballo e toda unha preocupación, non? Que temos, e non somente eu, como senón outros compañeiros e compañeiras, non somente aquí en Galicia ou en España, senón en todo o mundo, non? Hai debates profundos. Eu vexo tamén moita xente nova que está hoxe en día moito máis concienciada coa importancia, co papel da función social da arquitectura finalmente, non? Houve uns anos, aí xa nos 90, sobre todo, donde parecía que estábamos ensimismados no obxecto estético. Era o tempo dos grandes arquitectos de renome, non? Era o Star System, non? Donde estaban aqueles nomes todos famosos que facían, pois, o Guggenheim, o Otto, e todos os alcaldes e todos querían ter un edificio deses, de estética brillante para... Bueno, pasou aquí coa Cidade da Cultura, dicir, como en Bilbao, o experimento saiu ben, pero porque era outro tema, era un tema de regeneración urbana, que realmente aí era caído. Aquí se fixo illado, pero era o momento desas estrelas no firmamento da arquitectura. Pero ese tempo pasou. E agora eu coido que os arquitectos e as arquitectas estamos nun punto donde, despois da crise inmobiliaria, no caso noso, maiormente en Europa, pero máis Portugal, Italia, España, fomos conscientes de que non nos levaba a ningún sitio ese crecemento desordenado, unha burbulla inmobiliaria que naquel momento, bueno, algúns xa estábamos advirtindo dentro do propio Consello Superior dos Colexios de España. Naquel momento era, antes de ser consellera, era a decana de Galicia, por lo tanto, membro do Consello Superior. Tiñamos unha comisión de vivenda, donde que agora formaba parte, e xa estaba tamén na comisión de vivenda do Consello de Arquitectos de Europa. Entón, continuamente estábamos dicindo, ollo, aquí hai unha burbulla inmobiliaria. Eu lembro que, xa sendo conselleira, a ministra primeira, porque a mí me tocaron nunha legislatura tres ministras de vivenda, María Antonia Trujillo, Carme Chacón e Beatriz Corredor. E un día comendo, que veo aquí a Galicia, porque firmamos unha serie de documentos relativos ás transferencias do Ministerio a Consellería, porque as transferencias de vivenda son das comunidades autónomas do ano 85, dixenlle, ollo, María Antonia, hai unha burbulla inmobiliaria, tede coidado, hai que parar isto, hai que pararlo de alguma maneira. Conselleira, porque ti estás equivocado. Un ano e pico, 2 anos despois, arrasou todo. Esa crise inmobiliaria non era unha crise inmobiliaria, unha crise financiera que viña da man daquelas figuras que inventaron aquel mundo financiero abstracto alén do mar e que nos arrasou e que nos fixo moitos danos aos profesionais da arquitectura. Por lo tanto, aí estamos nese momento de debate, de conciencia, de gran conciencia. De feito, estas leccións de Copenhague, o número 1 é preciosa, a miña lección preferida. Non hai beleza na exclusión. Que os arquitectos de todo o mundo sacáramos en conclusión, como número 1 das leccións de Copenhague, que non hai beleza na exclusión e que somos conscientes que temos que estar a carón de problemas sociais, problemas medioambientais e non soamente do obxecto estético. Por lo tanto, é unha grande lección e un gran congreso este, porque é un parteaugas realmente no devir da nosa profesión. E hoxe, e agradezo moito o teu convite, además estivemos xuntas na política no seu momento, pero a política se pode facer de moitísimas maneiras. A política se fai dende
a comunidade de veciños, dende a asociación de barrio, dende tantos lugares se pode facer política, porque finalmente político é o público, é o que nos atinxe a todos e a todas. Entón, agradezo de verdade este comité. Eu fixen unha presentación con este título, e un pequeno vídeo que quero comezar precisamente con este vídeo que un pouco a historia, a transformación dese espazo público dende as primeiras cidades en Mesopotamia, a cidade Ur, a cidade, a nai de todas as cidades, non? Pero despois tamén a Ágora, o Foro, os espazos públicos das cidades asiáticas, en antigos códices que hai, en antigos documentos, as cidades nosas medievais, o espazo público sempre hai, o espazo público na escala de cidades non de grandes dimensións, ata rematar hoxe en día con esas chamadas smart cities, esas cidades intelixentes, nas que, por certo, estiven aí nada, que voltei a semana pasada, porque temos un foro mundial de arquitectura ali en Kuala Lumpur, que se titulaba Diverse Cities. Claro, cheguei a Singapur, estive en Singapur, en Kuala Lumpur, e aí tomas conciencia da escala tremenda do que son as cidades asiáticas, que eles entenden que ese é o modelo, curiosamente, con compañeros meus de algúns de Asia. Claro, o seu modelo son esas cidades tremendas, unha cidade de 1 millón é nada de nada. Para a nosa escala europea, todas esas cidades están, sobre todo, pensadas como cidades moi baseadas na inteligencia artificial, moi baseadas nas novas tecnoloxías. Entón, ese espazo público, o debate e o dilema é: será un espazo físico ou será un espacio na nube? O noso espazo público de debate xa non será físico. Este é o dilema que temos ante nós. Entón, quero poñervos este vídeo e despois xa comezamos coa charla, a ver se... Son 3-4 minutos. Como se foron transformando, pero sempre había un espazo, sobre todo na Ágora, onde debatir, onde atoparnos. O sea, era buscar ese espazo dentro da cidade de pertenza do común. Tem música, pero se escoita. Simplemente como para poderlos meter no ordenador, pero non sei, como é o teu, non sei onde lle tengo que dar, non ten máis que ver. Bueno, aquí estas imaxes, por exemplo, son no espazo público no lugar de pertenza ao común, é onde se teñen dado as grandes revolucións. Por iso hai algunhas imaxes aquí curiosas. No espazo público hai unha imaxe, por exemplo, en Roma, de Mussolini, naquela praza pública, chea de xente, aí está. Pero despois tamén na praza pública, no espazo público, onde arrastra e o colga. Se o espazo público é o lugar de rebeldía, o lugar da revolución, o lugar onde as mulleres reclamamos o voto. É o lugar onde se dieron as grandes revoltas na revolución. Aquí temos Martin Luther King, dicir, aquí están. Ese espazo público sempre como, aí está, agora, a praza de Tiananmen, aquel rapaz naquela praza pública diante dun tanque, como espazo de revolta, de defensa do público e de outra maneira de facer política. E os Smart City, eu non quero Smart City, esta é unha frase que sempre repito, quero Smart Citizens, quero cidadáns inteligentes, non cidades inteligentes, que é moi distinto.
para a cidade de Venecia, pero isto que me refería antes, imos conformando xa o espazo público unha nube de puntos, onde estamos interconectados vía internet, pero onde non está o espazo físico. Estas son as cidades, estas asiáticas, como as que estiveron agora, Singapur, Kuala Lumpur, e cando estás aí, eu sentíame illada, e o mundo vai dando voltas, e voltaremos, e seguramente teremos outros modelos. Pero esta evolución e este momento do espazo público no que interactuamos. Hai unha serie moi boa que se titula The Architect, que é unha serie de Noruega, onde hai unha escena que a min, cando vi a serie, realmente deixou un pouco, me provocou un pouco de inquedanza, así que un pouco de... que hai unha rapaza que está no espazo público e anda un dron, entón lle di que non pode estar máis de certo tempo se non ten que consumir un café, non? E digo, ata que momento vamos a poder ocupar o espazo público de balde? Porque eu despois daquela serie pasoume en Kuala Lumpur, diante do hotel onde era centro de convencións, onde estivemos casi 15 días ali, había un gran parque, e despois do lado do parque estaban as famosas Torres Petronas. E un día xa que estaba tan farta de estar dentro, porque todo día de estar dentro esos edificios de aire acondicionado, que non pode facer abrir unha ventá, 30 graus fora. E hubo un día que dixemos dar unha volta ali polo parque, porque xa estaba cansa de tantos días. E o parque estaba pechado, non podías pasar polo parque, e non puiden ir. Pechaban, aparte había como uns altavoces que dicían non pode pasar, e non pude pasar. Entón tive a mesma sensación que a rapaza que tiña do dron. Conceptos claves. Cales son as cidades, a definición das cidades inclusivas? As cidades inclusivas non son outra cosa que eses entornos urbanos que promoven a equidade e o acceso a servizos para todos os seus habitantes, sen discriminación por xénero, raza ou condición socioeconómica. Caracterízanse polo seu deseño políticas que facilitan a participación de todos os cidadáns na vida pública. Importancia da inclusión urbana. A inclusión urbana que é esencial, porque non se trata solamente dun deseño estético, como voltando ao principio, o tema desas leccións de Copenhague. O que temos é que tamén, como arquitectas, arquitectos, como esos deseñadores do escenario no que se vive, e tamén no que se morre, por desgracia, porque tamén deseñamos os equipamentos hospitalarios e outras... En fin, cidades que prioricen a inclusión tenderán a ser máis resilientes, máis innovadoras e máis sostibles, beneficiando así a toda a poboación. Cando se fala das tres ecoloxías, da resiliencia, non solamente se trata dunha cuestión medioambiental, unha cuestión social, unha cuestión económica, é dicir, non solamente unha cuestión medioambiental. Por lo tanto, a resiliencia, o deseño das cidades e do espazo público ten que ver con esas tres ecoloxías. A escala urbana e o espazo público. Aquí me quería quedar. A escala urbana, Amada antes, cando me presentou, nomeou un tema que estamos a debatir e que eu teño repetido moitas veces. A cuestión é a escala das cidades. Neste momento hai unha narrativa imperante que o propio sistema intenta colocar, que todo se fala a cidade. E ademais teñen un modelo claro de cidade. Hai 500 cidades de máis de 1 millón de habitantes no planeta. E sobre todo en certas rexións do planeta, como pode ser Asia, cidades tremendas, entre 15, 30 millóns de habitantes, algunha tamén en América Latina, e algunha como en Lagos, en Nigeria, que está calculado que para fin de século teña 80 millóns de habitantes. Entón, ese estar illados, a maior escala da cidade, menor é a conciencia do dano nos ecosistemas naturais. E iso é un tema importantísimo, porque a medida que a densidade medra, tes menos contacto, eres menos consciente do dano que estás facendo. As cidades europeas en xeral teñen unha escala no que está permeada
a realmente o que é o territorio. Daí a necesidade de rachar con ese discurso cansino xa e falar de territorios, porque esas cidades precisan de outros territorios para poder subsistir, precisan de outros territorios que produzan enerxía, precisan de outros territorios para producir alimentos. Cantas milleiros e milleiros de toneladas pode precisar unha cidade como Xangai? A mí pasou unha hora que estive ali, eu veía que había trailers e trailers, camións todo o tempo dende Malasia a Singapur, porque realmente en Singapur soamente do seu territorio dedican 1% a produción de alimentos. O resto ven maiormente de Malasia. Entón, todos eses camións con unha man de obra máis barata, ademais. No momento en que nós estamos producindo noutros territorios enerxía, levando os nosos residuos sólidos urbanos, producindo alimentos, explotando, por exemplo, recursos naturais como pode ser o litio. Estou falando que agora cuestións, o sea, porque esa Smart City precisa de litio, entre outros, precisa de minerais e de recursos que están en outros territorios. Entón, ese discurso hai que rompelo, porque está creando dous niveis distintos de cidadáns. Os da cidade, alga redundancia, e os que non habitan as cidades, as grandes cidades, sobre todo. Porque eses cidadáns de segunda viven en territorios empobrecidos, sen equipamentos, sen as ofertas que teñen nas cidades. Por lo tanto, falemos de territorio e do dano. Nos falamos do principio, por exemplo, do principio da autosuficiencia, deberíamos de comezar a falar dende a nosa profesión cando facemos planeamento urbanístico e planificación territorial. A carga, igual que cando faz un planeamento, tes que, dependendo de canto vai medrar esa cidade ou como este planificado que teña un incremento poboacional, terás que tamén máis ou menos saber cal é a carga que ese incremento vai ter en outros territorios, e eses outros territorios haberá que compensarlos. Entón, a escala urbana é unha cuestión importantísima, e tamén o é na formación de espazos públicos, de convivencia a escala humana. Puxen aquí a propósito esta foto de París, que esta foto tireina dende onde está agora a sede da UIA, que na Torre Montparnasse, porque realmente en París, todos escoitachedes, me imagino, o tema da cidade aos 15 minutos. Carlos Moreno é un asesor que ten a alcaldesa Ana Hidalgo, a alcaldesa de París, e que é simplemente a cidade aos 15 minutos? Reducir a escala da cidade dentro da propia cidade. Simplemente eso. O sea, a escala de cidade grande, que París, vou na reducindo para que teña unha escala para poder vivila. Entonces, a cuestión da escala das cidades é importantísima. Esa dimensión da escala urbana. As dimensións da escala urbana incluen a microescala, os edificios e rúas, e a macroescala, a mesoescala barrio e macroescala cidade. Cada nivel impacta en diferentes aspectos da vida urbana e determina o grado de inclusión dos seus habitantes. Por lo tanto, as distintas dimensións de escalas micro, a meso e a macroescala. Efectos do deseño urbano na inclusión. Temos aquí, por exemplo, exemplos de boas prácticas. Está, por exemplo, aquí no caso concreto da cidade de Copenhague, aí se debe, deixame porque teño aquí, deixame ver aquí, para que se un análisis máis polo miúdo, para poder comentar. Porque senón, ainda con gafas é difícil de ler, entonces prefiro non hai, prefiro lelo porque é importante este punto, porque aparte as tres, é dicir, por exemplo, na anterior era os efectos do deseño urbano na inclusión. Os espazos públicos como parques, prazas e rúas peonís son esenciais para a vida urbana. Estes lugares non só ofrecen un espazo para o lecer, senón que tamén son puntos de encontro onde as persoas poden interactuar
compartir experiencias e construir comunidade. A calidade destes espazos en termos de deseño, accesibilidade e seguridade influe directamente na participación da cidadanía. Os exemplos de boas prácticas. Copenhague, que, bueno, eu por mor de que foi o congreso tiven que viaxar moito ali, tiven a parte estableci unha boa relación coa xefa do Concello de Copenhague, a xefa de arquitectura, unha arquitecta moi boa e unha persoa moi inteligente que me dicía que estaban estudando, por exemplo, neste momento, precisamente nese principio de autosuficiencia, que en cada barrio de Copenhague teña a súa propia incineradora, para que a xente sexa consciente do lixo que producimos. Copenhague é un destacado exemplo da cidade inclusiva e das boas prácticas no deseño urbano, centrado nas persoas. Mobilidade sostible. Copenhague coñecida sobre todo pola infraestructura ciclista excepcional, con máis de 400 kilómetros de ciclovías. A planificación de rutas seguras e accesibles para ciclistas. Espazos públicos inclusivos. A cidade deseñou numerosos espazos públicos que son accesibles para todos, incluído persoas con algún tipo de discapacidade. Parques, prazas e áreas recreativas están deseñadas para fomentar esa interacción. Zonas peatonais, deseño participativo, isto é moi importante. A cidade involucra aos cidadáns no proceso da planificación urbana, permitindo que as súas voces e necesidades sexan escoitadas. Este enfoque participativo asegura que as políticas que se están deseñando dentro do ámbito do público sexan entendidas de outra maneira pola cidadanía e, sobre todo, promover e procurar concursos de arquitectura. Isto é un elemento tamén, isto tamén é importante, porque é outra fórmula de participación cidadá, ter a posibilidade de poder ter varios proxectos e entender cal é o mellor para ese espazo. E a cidade tamén, como dicía, o tema da sostenibilidade medioambiental, que no caso concreto de Copenhague xa teñen unha incineradora ali, frente á escultura da Sirea, teñen ali, que é onde teñen as oficinas de medio ambiente, e aparte fixeron unha pista artificial para esquiar, pero todo pensado para que a cidade non levaron o lixo a 100 km, ni a 50, se incinera ali, pero agora a idea é facelo por barrios, e porque o que falaba dos territorios, se eu estou producindo, por dicir unha cidade calquera, Madrid, ou outra, se queredes, para que non... Onde se vai ese lixo? A que territorios vai ese lixo? Nas nosas propias cidades de pequena escala, onde vai o noso lixo? A Sogama. Por lo tanto, hai un concello que está recibindo e que terá que ter unha compensación, terá que ter, senón esas persoas que traen ali, estáse creando unha distorsión. Despois, na cultura, a cultura e o arte no espazo público. Isto é un capítulo moi importante. A fórmula de achegar a cultura e o arte tamén é o espazo público. Integrando a arte e a cultura nos espazos públicos. En resumo, eu creo que Copenhague, sen lugar a dúbidas, é unha das 10 cidades, seguramente a primeira, que serve como exemplo do bo deseño urbano inclusivo e centrado nas persoas para poder transformar unha cidade nun lugar máis habitável. As características dun espazo público inclusivo. Un espazo público inclusivo debe de ser accesible, debe ser seguro e estéticamente, efectivamente, agradable. A integración de características como rampas, asentos, iluminación adecuada e áreas verdes promove o uso por parte de diversas comunidades e, sobre todo, creando zonas seguras, iluminadas, no caso das mulleres, porque nós, aínda nos nosos espazos públicos, temos problemas na seguridade das mulleres. Aí depende de cada país, hai países onde fan moito fincapé na cuestión da iluminación, e de feito, teñese feito estudos para ver por onde camiñan as mulleres e sempre camiñan por onde está máis iluminado. É dicir, hai moitísimos estudos sobre eso, son cuestións mínimas pero moi importantes no deseño. A accesibilidade e a mobilidade como criterio clave para o deseño de espazos públicos, para garantir que as infraestructuras permitan o acceso ás persoas con mobilidade reducida, facilitando o seu desplazamento con criterios de deseño universal. A participación, como comentaba antes, no deseño de espazo público,
Aquí están exemplos de moitos concursos de arquitectura, espazos públicos ao redor do mundo, no que se prima a posibilidade de que todos os arquitectos poidan participar nese espazo público. Despois, aquí está a incineradora que vos dicía antes, esta foto tamén a tirei cando estiven ali, pero está no medio da cidade, dicir, todos os cidadáns de Copenhague son conscientes do que están producindo porque están vendo fome da incineradora. Entón, isto é un elemento importante, como as cidades mellor deseñadas para as persoas adoitan destacar por o seu enfoque na sostenibilidade, na accesibilidade, na calidade de vida. Copenhague, Ámsterdam, Vancouver, Singapur, son algunhas. Oslo, nós tamén temos algún exemplo, a outra escala, por exemplo, a cidade na que eu veño, do barrio norte, que digo os meus amigos arquitectos de Vigo, que somos o barrio norte, Pontevedra. En Pontevedra, nas últimas 2 décadas, se ten feito un traballo interesante para recuperar, ainda sendo unha cidade de pequena escala, de recuperala para as persoas, de que ese espazo público sexa vivido, habitável para todas e todos. E efectivamente que o é, porque en Pontevedra, a hora que estés, sempre hai xente, a xente que nunca veías. Eu lembro xente que despois de facer peonir todo, comezabas a ver xente que tiña problemas de discapacidade, estaban na rúa. Por lo tanto, se converteu nunha cidade inclusiva. E despois é importante a evaluación das políticas urbanas, é dicir, hai que ir a esas políticas de diseño urbano para deseñar espazos inclusivos, hai que estar continuamente adaptándoos ao cambio social, hai que estar moi atentos aos cambios sociales. As cidades son entornos dinámicos que evolucionan co tempo, polo tanto, os cambios demográficos, sociais e económicos poden alterar as necesidades da poboación. É o caso noso. Nos, por exemplo, nas cidades europeas, o feito de ter unha demografía en decrecemento, iso obriga a pensar as cidades non como hai 50 anos. Non se pode pensar unha cidade, por exemplo, galega, como se pensaba no que chamamos baby boom, que é a miña xeración, os boomers que nos chaman. Esa xeración onde se tiñan 4, 5, 6 fillos, porque non é o caso. Somos unha poboación que vai menguante, e que, por lo tanto, hai que estar adaptando os cambios sociais, hai que ser conscientes do que fai falla. Eu, por exemplo, hai 20 ou 10 anos non me decataba dunha cuestión tan sinxela como os bancos nas rúas ou nos espazos públicos, e agora a veces digo, mira, dentro de pouco seguramente xa vou precisar tamén de un banco para sentarme cando vou por a rúa. A participación cidadá, como comentaba antes, a identificación dos problemas, é dicir, estar evaluando continuamente para identificar onde están as deficiencias, para que e cales son as medidas para ese deseño que fixemos, como está impactando. Hai que facer unha evaluación continua de que se ese deseño urbano está realmente funcionando para o fin que se fixo. Fomentar evidentemente a inclusión, a sostenibilidade a longo prazo, a innovación e aprendizaxe. Esa innovación e aprendizaxe ten que ver precisamente con facer esa evaluación continua e a responsabilidade na rendición de contas. Hai que avaliar as políticas urbanas porque tamén é unha forma de rendir contas ante os cidadáns. As autoridades deben de xustificar as súas decisións e demostrar como se está traballando para mellorar a vida urbana e, polo tanto, inclusión neses espazos. Isto reforza a responsabilidade e a legitimidade tamén das institucións. Por lo tanto, evaluación continua das políticas, a responsabilidade, innovación, aprendizaxe. Estos son os puntos, son as claves realmente, porque non solamente é o primeiro momento feito proxectual, senón tamén o análise posterior de como se van implementando e se eses espazos que se deseñaron realmente están dando resposta ás necesidades para as cales foron feitas. En fin, isto por de agora, porque tamén me gustaría abrir un pequeno debate para falar desta escala urbana e espazo público. Moitas grazas a todas e a todos. Moitas grazas. Bueno, eu supoño
supoño que entre o público asistente haberá, cando menos, cuestións que, según foi falando Teresa, nos foron pasando pola cabeza. Tedes a palabra, por favor, pedide, sí, por ali. E dúas, xa hai dúas por aí, logo volvo a preguntar. Veña. Teresa, me chamou a atención que non has planteado como un tema inclusivo dos aspectos que están absolutamente abandonados nas cidades, como son o tema dos baños públicos e o tema das fontes de agua. E que eses son elementos dos que cando eu falaba de que hai que estudar, analizar, esos son uns, por exemplo, as necesidades de poder unhos servizos públicos ou as fontes, a recuperación das fontes. De feito, hai unha arquitecta que ela é de Croacia, que fixe un estudo moi interesante de recuperar as fontes, levou un premio destos da nova Bauhaus, de recuperar as fontes das cidades, é dicir, de poder recuperar agua como un ben non pagado, senón de balde, un ben que tiñamos. Eu lembro, eu aínda vou buscar a agua fonte. En Viena hai fontes públicas. Claro, as fontes públicas. Eu vou buscar agua a 10 km de Pontevedra, porque é onde a fonte na que collemos agua cando éramos pequenos e íbamos a Pontevedra dende Bearí, dende o lugar do meu pai. Por lo tanto, as fontes públicas como un elemento tamén de ter conciencia da importancia da agua. Se abres a billa, todo é tan sinxelo, tampouco eres consciente de onde ven a agua, non pensas de onde, que se necesita para que chegue aí, cantos procesos químicos ten, cantos non. É dicir, temos que ter máis conciencia e recuperar as fontes. Eu creo que unha das cuestións interesantes, como dicías ti, Amada, en Viena, pero hai outras cidades europeas que están tamén nese proceso. Son as pequenas grandes cousas. Sí, que son elementos que son tampouco... Os servizos públicos. Os baños. Sí, os servizos públicos, por exemplo. Non, me refiero aos baños. Sí, os baños, sí. Para non entrar a cafetería. Sí, exacto. Por aí. Eu estuve tomando aquí unhas cuantas notas. Non sigo falando, claro. Eu non sei nada de arquitectura, nin teño carreira, pero ocorresme unhas cousas que fun tendo en mí ao longo dos anos. Dentro da inclusión, que eu non sabía o que era unha cidade inclusiva, tuve que buscar en internet, que incluía toda a xente. Entón, eu vivía na calle Pizarro no ano 90, e vin que empezaron a edificar nos xardís, e que recalificaron a zona, e onde vi, ao paso da casa, que lle chaman ustedes de mobilidade sostible, a miña muller nos dando un paseo, fui para ali, un neno, outro neno, tal. E dixen, ora están aquí destruindo os xardíns, recalificaron os terrenos, estes 70-80 mil metros cuadrados que estaban afectados por aquí sociales, e ora benxoeiro, un que, pero iso é menos inclusivo, porque xa non é esa que dixeron ustedes mobilidade sostible, hasta pola noite non hai servicios, hasta para ir ali non hai autobús, que aquí as 24 horas en Vigo había autobús nocturno, moi ben comunicado, non sei cuántos e cuántos. Eu traballei no barco da Ría, o muelle para coller os barcos para Cangas e Moaña, que é outro servicio que era un muelle que había ali transversal, escalera 3, escalera 2, non, escalera 1 e escalera 2, Cangas e Moaña. Estaba a 10 metros da sala de espera da estación marítima onde estaban as taquillas atravesando. Bueno, pois destruíron, que era público, ademais, un muelle público, quitaron un muelle ese, e aí tiño un coller onde se podía nadar no inverno con chuvia, e ten, entre chegar hasta o muelle ese, máis as pasareras que hai que pasar, 80 máis 20 metros, casi 100 metros a pé, e dá igual que haxas ben per chuvia, e que sea unha muller que vai, ou un home que vai con un carrillo con un neno pequeno, unha silla de rodas, e o outro quitaron un muelle e dedícase a yates privados. E era un terreno público. Bueno, e así, Coia. Miña mãe vivía en Coia. O xardín de Coia antes era moito mellores que agora. Pecharon os baixos. Tiñan todos columnas, e tú vías Coia inteiro dun lado hasta o final, ventilaba moito máis, salida de gases. Ya a rúa que tiña 4 carriles en cada sentido, ora pasou a 3 porque deixaron nos anos 80 fuera a parte esquerda, toda aquela cretiu, sin deixar retranqueo, e montándose por corrida da acera. Ora regalaron o retranqueo, que foi expropiada para fazer a calle Castelao, e regalaron, ora teña unha acera ancha,
do extranjero que non deixaron, deron ao privado o que se expropiou por fines públicos. Pero é que eu exixigo, é que eu estou vendo e despois perdes a vista, edifican edificios dunha maneira. E ali mesmo, do outro lado, está a calle García López, que hasta foi cun edificio de 9 alturas cortada a calle. Non é que non deixase retranqueo, é que se edificou na calle, e non lle dixo nada. Por favor, si poderas, si te parece concreta en alguna cuestión, porque efectivamente sería longuísima a lista de agravios desta cidade, non acabaríamos máis. Bueno, ninguén di nada. Ou solo vexo, ou que estou imbécil, ou que tiene un kilómetro. Gracias por esta intervención. Por aí palabras, Manolo. Yo non sei, se debe ou normal. Manolo, por favor. No, eu apenas unha, aparte de abençoar máis alto. Aparte de abençoar a Teresa pola súa análise que polo traballo que ven facendo, eu desde hai tempo estou moi preocupado polo deseño universal. Se falaches antes dos criterios, porque eso sí que me parece unha visión inclusiva global, ¿no? Vamos a diseñar non só as cidades, vamos a diseñar os obxectos, vamos a diseñar as institucións utilizando esos criterios. Me gustaría que comentaras en que consiste, por exemplo, na arquitectura, poñer algún exemplo de utilización dos criterios de diseño universal. Grazas, Manolo. Ben, a cuestión, cando falamos de deseño universal dentro da nosa profesión, estamos falando precisamente de deseñar espazos tanto privados como públicos, accesibles para todo o mundo, e a accesibilidade universal, é dicir, que todo o mundo pode entrar, que todo o mundo poida vivir o lugar ou vivir a... e ter este... E se trata de eso, sobre todo se traballa con grupos distintos. Se teñen feito, na propia vida temos un grupo de traballo que é Arquitectura para Todos, que é precisamente pensando nesa accesibilidade universal, que todo o mundo teña acceso, a todos os espazos, na cidade, nos edificios, e se trata de eso, ramplas, é dicir, calquera obxecto polo que podes acceder a unha porta, é dicir, todo o que che permita acceder a unha clínica, a unha escola, a unha vivenda. Falaba a Amada antes de que hasta que as famosas normas do hábitat, que eu creo que estou máis contenta. No meu despacho teño unha caricatura que saía, non sei que xornal saíra, era, hai como dous lobos, un promotor e outro constructor, e as ovellas están debaixo, protegidas como por un libro colocado así, desta maneira, e por normas do hábitat, as ovellas metidas dentro, non? Entón, eu teño esa caricatura ali no meu despacho, porque no fondo, eu cando fixemos as normas do hábitat, que era un tema de accesibilidade tamén universal, é dicir, cal era o problema? Era que os cuartos de baño tiveran un mínimo 4 metros cuadrados, que pudieras entrar con unha cadeira de roas e poderte mover os pasillos, que fora, eran cousas de sentido común, e aquilo parecía que estábamos facendo unha revolución. Eu, de verdade, que había días que metían na cama pola noite e dicía, pero a ver se realmente se estamos facendo algo que este un terremoto, que este provocando un terremoto, eran cousas, os patios de luces que foran máis grandes, o dormitorio mínimo que daquela se permitía de 6 metros, que tivera o de mínimo tivera 8 metros cuadrados, é dicir, eran cuestións, pero sobre todo facíamos moito fincapé non na accesibilidade universal, no deseño universal. E vai de eso, é dicir, de ser accesibles para todo o mundo, calquera tipo de discapacidade, porque hai distintos tipos de discapacidade. Entón, ten que estar pensado, e para eso se fan moitos grupos de traballo, se traballa desde distintas perspectivas, porque o mellor unha persoa que ten un problema de discapacidade visual, por exemplo, necesita outro tipo de deseño universal que non o mellor unha persoa que teña un problema, por exemplo, auditivo. Se traballa, e hai grupos de traballo, xente moi interesante traballando no deseño universal. De feito,
xa che digo, na UIA, e hai unha muller que leva moitos anos que se chama Fionnuala Rogerson, que é unha muller que ten agora 80 anos, unha arquitecta irlandesa, e é para mí as persoas máis potentes e máis interesantes neste mundo do deseño universal. Espera, non te vin antes, igual estabas antes, pero vin a esta moza. Vale. Mira, yo estudié en la Escuela de Arquitectura de Coruña. Uno de los libros que más me impactó hacia el final fue Muerte y vida de las grandes institucionales, de Jane Jacobs, un libro del año 60, creo, donde habla del diseño urbano y la igualdad entre hombres y mujeres. Entonces, ¿cuánto crees que estamos de lejos de tener también en las normas algo relacionado con este tema, como pudo haber sido el hábitat o la accesibilidad? O sea, ¿cuándo este aspecto podría... ¿Lo ves cercano? ¿Crees que no será? ¿Crees que en Galicia hay alguna ciudad, algún planeamiento que haya tenido este aspecto en cuenta? ¿Lo ves ahí fuera? ¿Es Copenhague? ¿O está súper verde todavía? Gracias por la pregunta. Puede ser que esté... Está todavía dependendo das latitudes, están traballando co Copenhague. Eu tive a sorte de saber o que están facendo a nivel de cidade, e despois hai outras que están totalmente a anos luz do que se precisa para que sexan cidades, que esa morte desas cidades, o libro de Jane Jacobs, pois ao final nos mesmos, as nosas figuras de planeamento, tanto de planificación urbana como de planificación territorial, son obsoletas, porque están pensadas, son figuras de planeamento obsoletas, non serven para rapidez ou depresa que vai todo, temos que adaptarnos rapidamente. Eu creo que nos en algúns agora están coas temas das axendas urbanas para ir máis depresa. Creo que se está tentando atopar fórmulas máis rápidas para dar resposta ás necesidades, pero bueno, se avanza, pero aínda temos que aumentar a velocidade de cruceiro, sen lugar a dúbidas. E agora que decías Jane Jacobs, hai unha outra arquitecta que ti sabes ben, o sea, Denise Scott Brown, que outras nosas arquitectas pioneiras do século XX, tamén que escribiu aquilo de Learning en Las Vegas, non? E que este grupo de arquitectas que entrevistamos hai como un par de meses, estén agora de ter 90 anos, e como foron marcando, e como foron realmente que se decataban do que estaba pasando con aquelas cidades americanas que estaban pensadas, finalmente estaban pensadas para o coche, estaban pensadas pois na visión dun home pois blanco maiormente, por unhas élites que eran en aquel momento as élites americanas, e como esas cidades non tiñan en conta a inclusividade, porque realmente a muller e hasta quedaba na casa, e despois ese movimento das oficinas nos downtowns, nas cidades nos centros, despois, como esas cidades, de alguma maneira, hoxe en día están tentando darlle unha volta a esas cidades do século XX americanas, tentando reducir escalas, facer zonas peonís, pero bueno, pouco a pouco, isto hai para tempo. Por aquí, unha palabra, por este lado, algunha máis? Vale, unha, dúas, tres, catro. Sí, yo quería preguntarme, refiriéndose a la inclusividad en las ciudades, consideramos, y también quería hacer la cuña de que me parece Pontevedra una ciudad, un muy buen ejemplo de lo que estamos hablando, ¿no? Me gusta mucho la ciudad como está. La pregunta sería, si como inclusividad consideramos el acceso a la propia vivienda, ya no solo al espacio público, sino a la propia vivienda, ¿qué tanto por ciento, pongamos en Vigo, de vivienda según el planeamiento tiene algún tipo de protección que garantice a estas personas con menos capacidad económica, que garantice ese acceso a esa inclusividad a la vivienda? ¿Qué tanto por ciento hoy en día en Vigo existe? Eu agora mesmo non te podo contestar exactamente o dato. O que si me lembro é que nós, cando estivemos no goberno, por primeira vez fixemos un rexistro para saber realmente que demanda había. É dicir, que non pode facer políticas de vivenda sen non saber que demanda hai en cada cidade. Entón, o
o que se facía era, dependendo do alcalde, como era a relación co alcalde, se facía mellor unhas vivendas onde non facía falta. No caso concreto de Vigo, o que si lembro é que tiven o apoio naquele momento do goberno municipal cando eu propuxen que o 40% das vivendas tiña que ser vivendas protegidas, si tiven o apoio da cidade. E daquela, non me fagas caso, pero eu non sei se había 6, 7 mil persoas naquele registro de demandantes de vivenda protegida, pero claro, eso foi hai moito tempo. O que sí é que pasou, onte chamou unha persoa e me dixo: "Non interesa a ti, foches como profeta, porque resulta que eres como Cid Campeador, que cabalgas de morte." Digo, pero por que dice eso? Porque o plan sectorial de vivenda protegida, nós tivemos a conciencia de que non éramos capaces, co planeamento que había na meirande parte das cidades, de sacar rapidamente solo para ter vivenda protegida. Entón, saquei a concurso a redacción do primeiro plan que se fixo a nivel Estado, o primeiro plan sectorial de vivenda protegida, para que fora supramunicipal e ir moito máis depresa. Gañar aquel concurso unha oficina, creo que fora Idón, encargamos o proxecto, o plan de vivenda sectorial, está redactado, quedou nun queixón. Se todos estos anos se tivese utilizado aquel plan sectorial, que o que facía era áreas das cidades, se estudaran en función de áreas funcionais, se tería expropiado nos anos tamén, que foi un dos anos peores, se tería expropiado ese solo, e agora teríamos solo de abondo para poder facer toda esa vivenda que se precisaba. E deixamos morrer nun queixón o plan sectorial, pero foi o primeiro de toda España que se fixo aquel plan sectorial, e era precisamente para dar resposta ás necesidades de Vigo, que agora mesmo non sei cal pode ser. Eu si sei que en Bouzas, por exemplo, en concreto, a especie que existe, se está hablando de un 10%, comentas de un 40%. Pero bueno, ahora que dices de Vigo, que me estaba lembrando que fixemos, porque cando se fixera Navia, que eran centos e centos de vivenda protegida, non estaba previsto ningún espazo público, e non sacáramos a concurso o proxecto para crear un espazo público que é a plaza que realmente hai, porque entendíamos tes unha vía de alta velocidade que de alguna forma segregaba toda esa bolsa de vivendas, e creamos ali, fixemos un concurso e está construído ese parque público de Navia, que tamén xa éramos conscientes da importancia do espazo público. Y nada más que ¿por qué no hacemos soportales en todos los edificios? Para que non chova. O cambio climático, o que vamos a ter que poñer moita... o cambio climático, non sei se choverá, moitas sombras. Vamos a ter que deseñar cidades con moito refugio climático para refugiarnos da calor durante os meses de verán, porque... Sí, como hicieron en Navia, que está moi bien, con soportales. Sí. Y en Santiago de Compostela. Tradicionalmente. Fernando. A mí me parece que é importante a luz. Me parece que últimamente se están facendo os edificios e a luz vai para dentro. O sea, a luz non entra. Se fan uns patios moi cerrados, a xente compra lavadoras, compra secadoras, non se fan as tendidas de roupa que o sol é necesario para que esa roupa se seque, non se ácaras. Todo eso está cambiando. Non sei como será en esos edificios de Kuala Lumpur, Sí, imagino que será inteligente. Sei que en Dinamarca as lavadoras son comunitarias en cada zona, pero bueno, me preocupa moito ese enlace que hai agora, sabes? Aproveitar todas as ventanas exteriores, dúas para cada vivenda, e dentro, un patio, tal, con pouca luz. Non sei, me parece que non son habitantes, non sei, me parece que a luz falta. Bueno, a iluminación e a ventilación son das cuestións máis importantes da vivenda, son cuestións higiénicas tamén, eso saben dentro do século XIX, as medidas higienistas. De feito, cando foi a pandemia e estivemos todos confinados, a xente dice, agora xa me acordei de que as normas do hábito, claro, estaban pechados en vivendas que nin tiñan boa iluminación, nin bo soleamento, e por tanto son vivendas que non son
non son vivendas que sean saudáveis, non son vivendas saudáveis. Pero neses edificios, pois imagina, casi 15 días metida ali, que aparte por dentro do hotel se ibas por centro de convenciones, e de convencións non tiña, claro, todo o día aire acondicionado, darlle emisións de CO2 para a atmósfera. Esas son as cidades, as smart cities. Mari. Bueno, encantoume, aprendemos moito, moitas grazas. Enhorabuena, eu tamén son de Pontevedra. Mais alto. Pero bueno, fun e agora estou recastada en Vigo. Existe un plan que na construcción da vivenda, na distribución de cada vivenda, teñamos que ter a distribución, a atención ao xénero dentro da vivenda. Non como tal. Hai algunhas normas, por exemplo, en Euskadi, no País Vasco, se tratou con unha perspectiva de xénero tamén, porque unha das persoas que colaborou me dicía que nunca fomos conscientes de que a cociña finalmente era o que se deseñaba máis pequeno e pechado. É o patio máis pequeno. É dicir, e dábase normalmente un patio. Entón aí é cando comezas a ver que efectivamente que había unha distorsión, había un fallo aí, unha segregación no propio deseño. Eu creo que tamén iso está mudando, cada vez hai máis arquitectas novas, moitas máis mulleres que están aí e que están dicindo e falando en voz alta e cambiando as cousas. Eu sou moi optimista coas novas xeracións. Hai xeracións novas de arquitectos e arquitectas que realmente viviron a crise, viviron a pandemia tamén, entón eu creo que teñen outra conciencia de como seguramente a miña xeración que vivimos máis os anos bons, o tempo donde todo parecía que era maravilloso, pois a mellor non tivemos esa conciencia máis de novos, pero as xeracións novas eu creo que sí, e cuestións como estas agora se debaten e agora se fala. Na miña época, esa rapaza que falou antes, na súa época se debate eso, na miña non se falaba deso. A arquitectura que se está como tendendo, non? Que está dos espacios abertos, abrir a cociña, o salón, o comedor, esa tendencia sí que me parece que máis se incorpora moitísimo máis, facendo os espacios de convivencia máis grandes, deixando máis reducidas as habitacións, facendo porque realmente vamos a dormir, pero de feito convivimos máis nesos espazos e antes era a habitación sobre todo a principal enorme e os outros recunchidos, porque estaba todo moito máis segregado, hoxe en día. É certo que como evolucionou a vivenda é tremendo, é dicir, agora ten que ser un espazo flexible, porque por primeira vez, curioso, por primeira a vivenda é o espazo de consumo, porque estas novas plataformas permiten consumir dentro da vivenda. Eso nunca pasou na nosa historia. Ti tiñas que baixar a tenda, tiñas que ir ao comercio. É dicir, a vivenda é un espazo privativo, aquilo que dicía Rilke, o último, antes de sair o infinito, o último reducto antes de sair o infinito, que é a vivenda. Agora resulta que consumimos, temos ocio, porque temos esas plataformas tremendas que con series e con todo, non tens que sair nin ao cine, nin a comprar, nin a nada, nin ao restaurante, porque tamén che traen a comida a casa. É dicir, a vivenda é un espazo multifuncional que eso non pasaba hai simplemente 20 anos, Entón, en ese sentido tamén hai que deseñar esa vivenda e entón, para evitar, para equilibrar esa individualidade de quedar illados na nosa vivenda, hai que deseñar máis espazos comunitarios, incluso no propio edificio de vivendas. Porque se nos illamos tanto que pedimos a comida, pedimos a compra, pedimos todo, onde está o espazo de convivencia? Onde está a construcción do colectivo? Entón, hai que ir, claro, onde está a construcción? E que pode estar perfectamente na tua casa, é dicir, agora todos son videoconferencias, os nenos durante a pandemia a xente estudaba, porque hai moitos cursos que sigue podes facer online, ata que momento vamos a promover eso e a potenciar eso, ou teremos que parar e dicir, aquí está pasando algo.
esa propia fórmula de consumo e de ocio nos está illando. Entón, hai que promover e potenciar os espazos comunitarios xa nos edificios de vivendas e aparte despois no espazo xa propiamente público, evidentemente. Eu estaba pensando que precisamente un pouco que tenemos que seguir mantendo unha relación un pouco equilibrada do que é o espacio privado con esas novas necesidades ou esas novas circunstancias de vida, tamén co espacio público, coa utilización que seguimos a facer do espacio público e que eu penso que moita xente siga a facer e que, como decías ti, tamén necesitamos en outras ocasións recuperar. E eu estaba pensando na perspectiva de xénero, pero no urbanismo, na explicación, nesa planificación do espazo público, un pouco o que falaba a compañeira, o que decías das cidades americanas, pero que eu penso que pasa nas nosas, ou aparte, en moitos aspectos. A ver, eu estou a pensar, porque nós temos todas unha edade, todas, penso, que as que tivemos fillos, andíamos cos carriños pola rúa, recordamos que non cabían polas aceiras, que tropezabas cos alerces dos árbores, que cando chegabas a esquina ou ao paso de Cebre, pois resulta que había coches que non se podía pasar. Que nos portas habías calor, se tiñas que subir así. Por alguna razón, eso solo fomos capaces de remediarlo, máis ou menos, a Convención de New York a los discapacitados. Si non, non había, es decir, os problemas seguirían sendo os mesmos. O problema do transporte, non só nas cidades americanas, aquí hai unha perspectiva de xénero bastante estudiada sobre as necesidades de homes e mulleres nas cidades, de como os homes tamén aquí son os que utilizan os coches, e entón as mulleres van andando a facer as compras, a facer os recados, a buscar os nenos, ou incluso van utilizar o transporte público, ou mesmo se hai dous coches, ou ten un coche pequeno. O favorecemento do vehículo privado sobre o transporte público ou sobre as zonas peatonís tamén é unha cuestión de xénero. Entón, agora vemos que hai algunhas cousas que si se van, pero nunca se di que teñen esa perspectiva de xénero. Eu non sei hasta que punto se está tomando en serio ese análisis da perspectiva de xénero, de como utilizan un e outro xénero a cidade para a planificación deses espazos públicos. Pero eu creo que en xeral, cando menos nas cidades europeas, si se ten en conta e si se está traballando. É dicir, eu sinceramente creo que sí que temos avanzado moito. Temos avanzado, eu creo que... Pero por iso é importante a participación cidadana. É importante que os procesos sean procesos feitos dentro do colectivo, porque entón é unha fórmula tamén de escoita activa de todos os que interveñen nos procesos, porque finalmente somos nós os que vamos a vivir ese espazo público, as mulleres, os homens, pero as mulleres efectivamente sempre tivemos secularmente o cargo de coidar dos maiores, de coidar dos nenos, de coidar das persoas que poden estar enfermas. Por lo tanto, fomos e somos máis conscientes por ese atavismo casi secular, non casi secular, de darnos conta, de catarnos cales son os problemas cando estamos nas cidades, precisamente, porque cando vamos para as cidades somos as que nos damos. Pero bueno, a incorporación precisamente de cada vez máis mulleres, por exemplo, nas escolas de arquitectura, que ya maiormente son mulleres, isto tamén é un cambio sustancial na perspectiva que se pode ter nos procesos de diseño urbano e nos procesos do propio feito arquitectónico, non? Entón, en eso vamos avanzando. Eu só decía, escoitando o que decía, si existe esa atención a perspectiva de xénero por unha razón, cando falas de participación, a participación ás veces é teórica. Cando, por poñer un exemplo que penso que todos vimos moitas veces, cando se fala, por exemplo, das zonas peatoniles, en Pontevedra pasou moito, as voces que se escoitan son a dos comerciantes, a dos homes que se teñen que trasladar a traballar a non sei onde, é dicir, as que están a favor do tráfico. Non se escoita as voces das súas necesidades, por lo menos na conversa pública. En eso tens razón, porque realmente as dinámicas
para mudar dinámicas de séculos, para mudar certas dinámicas, isto é, por eso hai que ter cuidado, porque calquer descoido vamos para atrás. É dicir, isto é un traballo cotía, o sea, realmente é un traballo do día a día de que se escoite, efectivamente, porque sempre cando se fai eso nunha cidade se escoitan primeiro os comerciantes, é certo, pero nunca se fala das persoas máis febles nesas cidadáns, non? Cales son as persoas que máis poden sufrir un mal deseño urbano, un mal planeamento. Efectivamente, isto é a razón, pero bueno, eu xa che digo, prefiero ser optimista porque un pesimista é un optimista informado, digo, non? Bueno, gracias, Teresa. Una pequeña observación o que comentó antes Fernando respecto a luz natural nas vivendas. Comentaba aquí antes que hai poucos anos chamou a atención muitísimo que unha estadística europea reflecta que os países donde menos luz natural tienen na vivenda era Portugal e España. Curiosamente, non os do norte, sino Portugal e España. Mira, dúas preguntas. Unha complexa e outra concreta. A complexa, fuches conselleira de vivenda. Noutra vida, sí. A raíz do que a maior inclusividade, a maior accesibilidade, a primeira necesidade de accesibilidade é o acceso a vivenda. Se foras ministra, non conselleira de vivenda, o comisaria europea, cal serían as medidas que se te poden ocurrir para avanzar nese senso? Eu estou tremendamente despistado, porque ao parecer non funciona ningún. Non sei, se te ocurra alguna idea para darnos algo, iluminarnos algo. E a outra... Esa é a primeira. E outra moi concreta. Hai algo, un espacio público, non na nube, sino un claro que temos aquí, un lugar de encontro que pode ser magnífico, como é o Castro, non é inclusivo, sobre todo canto máis edade vehículos cumprindo e máis obstáculos por haber. É un espacio magnífico que temos, pero non é accesible, por lo tanto non é inclusivo. Se alguén se pode ver, que non é inclusivo, me decías o Castro, non? Claro, por a topografía, decir, as gastos da topografía, pero bueno. Entón, esas eran as dúas preguntas. Non, a segunda cal era, que se podía facer no Castro, non? Que como pasou este cometa por riba, non é non. Pero bueno, que sí, pero non sou arquitecto, se hai algunhas ideas mellores, por que non se ponen en práctica? Porque sigue sendo un espacio magnífico de difícil accesibilidade, que non se vai. Bueno, comezo por a primeira. Se eu fose, que faría? En primeiro lugar, cando hai vontade política, claro que se mudan as cousas, Eu tamén, evidentemente, estar na política te permite ver que se quere si se poden mudar as cousas. É dicir, que pasa? Que hai actores tan poderosos no mundo do inmobiliario que realmente se toman a veces medidas, se fai, pero cando queres ir de verdade, é o solo, iso é importantísimo. Eu, esa experiencia, e tamén, bueno, porque viña de ter esa experiencia no Consello de Arquitectos de Europa, sabía o que se estaba facendo nos países, nas sociedades máis avanzadas, que son os países nórdicos en materia de vivenda, e por eso decatei me dicir o solo, porque sempre esa disculpa, non hai solo é moi caro, claro, porque con solo se especula, pero quen decide que se pode construir ou non é a administración pública, é o público, é o poder político, o que ti podes facer baixo o catro, ou podes facer nada ou non podes facer, é dicir, por tanto, o solo é un elemento importante, é a materia prima, para poder dicir, se as tramitacións do solo se tramita rapidamente, con instrumentos rápidos e áxiles, por suposto que despois, unha vez que tes eso, a construcción, o metro cadrado,
pode variar, aquí teño compañeiros meus arquitectos, pouco pode variar dunha vivenda de prezo limitado a unha vivenda de alto standing, por metro cadrado, sí, vale, materiais, pero non é o problema sempre na especulación, case sempre está no solo. Entón, ese sería o primeiro elemento, e o centro do problema, o epicentro é ese. E nos fomos con ese plan sectorial de vivenda protegida, precisamente. Por tanto, vontade política e poñer suficiente solo e para poder, e hoxe en día tamén seguramente porque comeza a haber problemas de man de obra, pois tamén incluirse a procesos da prefabricación, de elementos prefabricados, utilizar a prefabricación, que eso, por exemplo, tamén os nórdicos están tamén avanzando, nós tamén un pouco máis despacio, pero tamén. E despois, hai políticas moi interesantes de vivenda, que ese sería outro punto, que ter en conta nas vivenda pública quen vai a vivir e que xa interveña no proceso de proxecto, quen vai a vivir ese espazo. Eso se está facendo moito en certo tipo de... En vivenda pública na zona, en Francia, hai exemplos moi interesantes de vivenda pública na que interveñen as persoas que van a ser adxudicatarios dese tipo de vivenda, pero solo sin lugar a dúbidas. Despois, a topografía, como arranxar o castro. É unha boa idea para facer un concurso de arquitectura. Seguramente veríamos estupendos proxectos e estupendas ideas, que hai unha topografía, pero hai outros sitios onde a topografía tamén é complicada e son accesibles. Por lo tanto, bueno, eu creo que é un reto interesante para nós, para os profesionais da arquitectura. María. Quedaba o da luz. O da luz, porque temos tan pouca luz, non? Porque temos tan pouca luz. Foi un comentario. Es un comentario, claro, realmente, por eso nas normas do hábitat, Mara comentou, efectivamente, nas normas nosas do hábitat galego, era ter, cando menos, un día, unha hora de sol. E iso é un pouco baseado en certas normas de certos países, sobre todo de Centroeuropa, que exixen ese soleamento, e está recollido nas normas nosas, sí. Porque era unha preocupación que tiñamos polo tema da iluminación e da ventilación tamén. María. Bueno, eu tiña unha pregunta, algunhas comentou por aí, pero hai unha, eu recordo que cando ti eras conselleira de vivenda estabas moi preocupada pola planificación territorial, polo planeamento xeral. E, bueno, entón, a mí me gustaría saber, a estas alturas, desde que o goberno que xa non está o goberno bipartito e toda esta etapa, que se fixo a nivel de planeamento, si sabes algo a ese respecto, do que se fixo do planeamento xeral de Galiza e como, se avanzou, non se avanzou. E respecto ás normas do hábitat, a mí, a veces, así, con historias, teño pensado, que sería, cando ves esos mini apartamentos e tal, digo, que sería esa norma do hábitat? Porque me acordo que tú decías, ningún piso interior, os 45 metros cuadrados, creo que 40. Entón, recordo que va, se alquila tal, digo, que sería, o sea, me ven a cabeza cando sucede. Me gustaría saber si sabes como está, canto se eliminou do que era o plan do hábitat e do planeamento xeral a nivel de galego. E logo, hai unha cousa que se me ocurreu, que estaba pensando, digo, desde o organismo mundial donde estás como vicepresidenta, a nivel político, que incidencia tedes? Como, vos dades as normas, pero que incidencia tedes logo das administracións públicas dos países, cos gobernos dos países? Hai un diálogo? Como funciona isto? Comezo por son 3 preguntas. A planificación territorial, simplemente hai que mirar o que fixeron, porque se aprobaron algunhas figuras, pero as cousas están como están prácticamente. Por exemplo, nesa planificación territorial podían ter sacado do queixón
un documento que estaba pagado con dinero público e que podía ter solventado e ter agora solo suficiente para dar resposta a vivienda. Por lo tanto, na planificación territorial, como equilibramos tamén as dúas Galicias, a Galicia do interior, porque é moi fácil falar de que se está baleirando o interior, pero haberá que equilibrarlo de alguma maneira. Haberá que equilibrar, e iso é dentro da planificación territorial. Evidentemente, o territorio é un palimpsesto, é un documento que se borra, se escribe outra vez en riba, o territorio se ocupa ou por necesidade ou por desexo. O territorio está aí para xerar actividades económicas, para vivir. Entón, é dicir, cando non tes unha idea de que país queres, pois tampouco faz unha planificación. Entón, aí está aí, o sea, non hai máis que dar a volta e ver o que está pasando. A mirande parte do interior se está baleirando, o sector primario cada vez, en moitos sentidos, se está esmorecendo. Por lo tanto, se tamén a esas zonas do interior non lle estás dando os equipamentos, a xente se queixa, lle quitan médicos, lle quitan, continuamente lle quitan equipamentos. Entón, se non planificas, por exemplo, se tes unha poboación menguante de nenos e nenas e vas pechando escolas tamén en certas áreas do interior, pois terás que planificar de outra maneira a educación, como levas eses nenos, como pensas ese interior. Eu a veces sempre o comento, porque me tocou un día nun debate que había unha arquitecta que era vasca e me dicía: pero Teresa, é que ti non te decatas que realmente hai un interés de que este baleirado o territorio, porque a menos xente, menos contestación social tes para explotar os recursos naturais. Claro. E entón aí, claro, aí me acordeime, hai unha zona de Antas, ali no Concello da Lama, que deben de quedar 5 ou 6 persoas, pero ao final crearon un partido político e ainda sacaron un dos concelleiros precisamente por o tema dun proxecto eólico, e crearon un partido hai un ano para servicios. Ata que punto si hai ideoloxía en ese non facer nada e en ese valeirar? Pero, bueno, eso queda como pregunta para que sigamos dando. A segunda era canto quedan as normas da OIT. Bastante, porque eu sempre dixe, vou poñer o listón ali arriba, porque aínda que o baixe, ao chan non vai quedar outra vez. Entón, cambiaron, mudaron, pois cambiaron o nome, non te perdas, decía a mí, me encantou. Tardamos unha semana e xa cambiaron os letreiros todos, onde estaba todo o que facía a Consellería, cambiaron os letreiros a todos, e aquilo foi tratar de agochar o que pasara, non? Nunca existiu ese bipartito, nunca existiu a Consellería, nunca existiron as políticas de outras consellerías, pero quedaron aí gran parte, cando as cousas tira, despois é difícil tumbarlas, E despois, que facemos dende ali, dende a OIA? Mira, por unha banda, bueno, se van concursos deses concursos que son os que un pouco que máis se pode coñecer. A Ópera de Sydney é un concurso da Unión Internacional de Arquitectos, ou a Biblioteca de Alexandria. Se fai moito concurso tamén un pouco para fomentar e premiar e dar validez a calidade da arquitectura, a necesidade da calidade da arquitectura como un elemento indispensable para as persoas. E canta maior sea a calidade da arquitectura, mellor vamos a vivir todas e todos. Pero despois está a UNESCO, traballamos man a man con UNESCO, dende as titulacións, por exemplo, as titulacións de arquitectos. Despois traballamos para o tema de sitios históricos con UNESCO, é dicir, que temos moitos grupos de traballo distinto de temas de sustentabilidade, de arquitectura para todo, é dicir, se traballa e despois se vai actuando a través do que son as asociacións a nivel de cada país, para, é como, dai vai baixando ata chegar despois cada presidente, cada país, todo eso vai no levando ata xa o que son as propias administracións de cada país, pero sobre todo para países donde son moito máis febles os movimentos asociativos, as organizacións colexiais, non? Eu, por exemplo, cando falo co presidente de Angola, cando falo co presidente de outra, decataste de que nós temos colexios moi potentes en Europa, e en España moi potentes os colexios de arquitectos. Teñen forte tamén somos italianos ou franceses, pero claro, cando vas a outras latitudes, eles precisan, sobre todo, a OIA é un elemento moi importante para que eles poidan ter voz e ter esa autoridade frente aos seus gobernantes.
E despois hai proxectos que me encantan, por exemplo, hai cidades, sobre todo en África, en certos lugares, o 70% da arquitectura que se fai nesas cidades tremendas, que son estos asentamentos de pobreza, que realmente xente que fai arquitecturas en arquitectos, moitas veces os arquitectos o que se fai é desde as asociacións facer uns planos mínimos para que cando menos teñan un mínimo para que non se vaya a caer a casa, unha estrutura mínima, un deseño mínimo de vivenda. Hai programas desos en Brasil, hai en varios países. Por lo tanto, a OIA é importante porque realmente o que serve ter ese discurso e despois irlo baixando para que chegue ata o último recuncho, sobre todo en países con economías máis desfavorecidas. Sí, sí, sí. Había dúas palabras, pero temos tempo? Non, non hai tempo. Non? Non, porque as 9 hai que marchar, que non é a nosa casa.